Non digas olvidar, nin olvido, nin olvidadizo. Todas estas formas e as súas variantes son incorrectas en galego, así que xa as podes borrar da cabeciña. Olvidar dice esquecer, olvido dice esquecemento e olvidadizo dice esquecedizo. O dicionario da Real Academia Galega recolle esquecer, pero non esquencer, así que esquece o N de esquencer. Esquecer podes esquecer de moitas maneiras. Atende, porque podes dicir a mesma frase ata de varias formas diferentes, e todas correctísimas. A clásica. Vaya, esquecín o teu número de teléfono. A revirada. Vaya, esqueceume o teu número de teléfono. É a reflexiva. Vaya, esquecinme do teu número de teléfono. Por certo, esquecerse de algo tamén sería desacordarse. Así que tamén sería correcto dicir: vaya, desacordeime do teu número de teléfono. Outra vez. Non me digas que non tes alternativas ao olvidarse, que é incorrecto. Espero que o capítulo de hoxe non caia no esquecemento. Dígocho eu.